Autosuficiencia. Peixes cebra. A topiña que quería saber. Ola, amigas e amigos. Hoxe teño que alimentar a estes peixes. Parabéns para ti nesta Pero que data. dis, Altia? Hoxe é o teu aniversario, toupiña. Non. Enganeime de día. Sí. Pois imos ter que darlle a torta aos peixes, entón. Pero que faz, Altia? Como lle vas dar azuque aos peixes? A ti tampouco deberas comer demasiado, que en exceso pode desencadear enfermidades, como a diabetes, sabías? É que justamente onte estiven coa miña amiga Laura no laboratorio. E contoume que hai peixes que axudan a estudar algunhas enfermidades como esa. Por iso o sei. E que especie de peixes? Os peixes cebra. Ah. Ali, na facultade de veterinaria, tiñan moitísimos. E a razón pola que estudan nestes peixes é moi interesante. Cando son pequenos son transparentes e podemos verlles o corazón, por exemplo, e tamén crecen moi rápido. Vaites, a natureza non deixa de sorprenderme. Un corpo transparente ao que se lle pode ver o corazón. Imaginadesvos como sería ser transparente. Pero só son transparentes cando son pequenos. Cando medran, non? De feito, sabes por que lle chaman peixes cebra? Non, por que? Iso tamén non lo explicou Laura. Este peixe, se o vedes nos acuarios, moitas veces, pois, daría vos de conta, non? Porque ten unhas rayiñas que parecen como unha cebriña. ¡Qué rica torta! ¡Que ben a recende! Eres un anaco. Sí. Alá, ti, despois vaiche doer a barriguinha. Non importa, ten que estar riquísima. Pois vanse subir o colesterol, os triglicéridos e todo. Iso non soa ben. Precisamente, científicas como Laura están a buscar os seus tratamentos, pero se podemos previr, mellor. Debe de ser apaixonante o traballo das investigadoras. Debe ser. Pero que faz? Ui, non ten remedio. Ai, como me dói a barriga. Ai. E as Claro, moas. mellor será que a leve de volta. Adeus, Altia. Adeus, toupiña. Abur, cabalo. Ai. Eu vou seguir dándolle de comer aos peixes. Xa sabedes, amigas e amigos, tedes que coidar moito a vosa alimentación.